todo na cidade todo e foise vivir á aldea. Ela dixou, quero estar ali, ter os meus animais, así que ainda hai esperanza, estiño. Que riquiña, Sandra, 29 anos, non? 29. Abogada, 29 anos, cas súas ovellas, as súas cabras, os seus cans, gatos... Unha maravilla. Sandra, está nos vendo, ben non sei. Vasme perdonar esta, Sandra, pero teño que dicir que ti de animais non tiñas nin idea. Normal, necesiti na cidade, pero claro, Sandra topouse ali cunha veciña con Josefa, que xa non está, pero Josefa, Rocío, mira como é de bonito isto de transmitir o coñecemento, ensinoulle todo para coidar máis que ben os seus animais. Resultado, Sandra na aldea, e mirade que animaliños máis bonitos ten. Hola, Sandra, bons días. Buenos días, ¿qué tal? Pois aquí andamos. Pasa, pasa. Vamos alá. Sí, Hola. Hola. Xa rodeadas de natureza, non? Ai, sí, en esta casa, a verdad, non hai moita opción, Sí, o tema do rural é unha cousa relativamente recente, non? Era algo que dende sempre, dende pequeniña, me encantaba. Coñecín ao meu marido, bueno, agora marido, no instituto, e así falando e tal, era algo que tamén lle gustaba moito. No 2020 se nos deu a opción de poder ir vivir ao campo xusto antes da pandemia. E pillounos ali a pandemia e foi, bueno, pois ou nos gusta, porque agora xa non nos podemos mover daqui. Eu estudei Dereito en Salamanca, unha vez terminei ali, a idea era empezar a traballar nun bufete, basicamente. Pero era algo que me chamaba tantísimo a atención isto que quería facelo xa. Tamén está moi ben. Ai, está fenomenal, non o cambio por nada. Tamén os seguides nas redes sociais para esa xente que quera ver a ver como lles vai aos rapaces con isto. Empezou así, pois un día de aburrimento na pandemia, de decir, bueno, pois vamos a abrir un Instagram e ensinar todo isto. Empezou a gustar moito, a verdad, e a día de hoxe temos unha comunidade bastante chula e bastante grande. Nos aprendimos todo o que sabemos ata agora gracias aos nosos veciños da casa na que vivíamos antes. Todos os días, cando nos veía ali, isto como se fai, Josefa, isto non sei que, nos poña e nos daba clases. Ti podes plantar con esta lúa, pero estamos nesta zona de San Sadurniño, pois aquí os ventos fan isto. O sea, non está todo en internet. Nada máis irnos a vivir a outra casa non tiñamos mobles. Pero o primeiro que trouxemos foron 2 galiñas. E despois foi crecendo o asunto, pois tivemos máis galiñas, viñeron despois gatiños, as ovellas. O soño fundamental é ter vacas. É un animal que nos encanta os dous, sobre todo o meu marido encántalle, e queremos introducir ademais especies autóctonas. Temos por aquí a Milagritos que ten unha historia de vida bastante peculiar, non? Nos non tiñamos macho, empezamos con 2 ovellas nada máis, pero a nosa veciña sí que tiña un. Da nada apareceu un día na corte un corderiño, un bebé, e a nai non a quixo. Entón tocoume criar a biberón, aprender todo, e xa digo, realmente convertiuse como nun perriño máis, porque viña todo o rato detrás, moitas veces dormía comigo. Planteades vos tanto ti como o teu marido en algún momento volver para a cidade? A verdad que non, a nosa vida xa sabemos que queremos que sea esta. Cando probas o que